O capuchón é un traxe típico do entroido, neste caso do entroido de Verín, que consiste nunha túnica que te cubre de tronco a pés, é dicir, de pescozo a pés, que é unha túnica ancha que ten dous bolsillos nos que se almacena a fariña, que a fariña tamén é un produto típico do entroido que se utiliza para manchar a cara da xente, para tirar. Depende do entroido, é un pouco eso, manchar e tal, pero bueno, hai noutros entroidos, como pode ser o entroido de Xinzo, que hai un día determinado no que se produce unha gran batalla de fariña. En Verín actualmente é así, pero antes a fariña era un produto que se utilizaba diariamente para manchar. Entonces, para protexerse desa fariña, utilizábase o capuchón, que podes poñer a súa capucha, ten unha capiña tamén decorativa que sirve para protexerse. Ademais de protexerse, sirve para despersonalizarse, porque o capuchón non permite ver a forma do teu corpo, por dicirlo de alguma maneira, sempre iba acompañado dunha mascarita co que ibas completamente cuberto e podías facer bromas sin que nadie supera quen eras. Este ano en Verín iniciouse o primeiro obradoiro do capuchón, que é un taller no que aprendimos a confeccionar, axudados dunha profesional de costura que se chama Carme Gómez, aprendimos a confeccionar o noso propio capuchón. Esta iniciativa partiu dunha idea miña, levei a cabo eso coa axuda da Carme como profesora, e a verdade é que tuvo bastante éxito, apuntáronse 13 persoas, e máis que por aprender a facer o capuchón, que tamén é unha experiencia moi chula, para que haxa, o objetivo principal é que haxa novos capuchóns, e que a xente se anime a facer novos capuchóns, porque podemos falar de recuperación, pero en verdad o capuchón non se perdeu, síguese utilizando, solo que con menos frecuencia, basicamente. E sobre todo na xente máis nova, non temos remesas de capuchos novos. Sí que é verdade que temos capuchos herdados, que vamos herdando das nosas familias ou veciños e veciñas, pero non hai capuchos novos. A raíz deste obradoiro do capuchón, ocurriuseme a idea de facer unha festa do capuchón, un pouco para, máis que ver eses 13 capuchos novos que saliron ás rúas, animar a xente a facer máis fora do obradoiro e, sobre todo, a tamén sacar os capuchos que teñen na casa, que son herdados e que a maioría deles teñen moita historia. E a verdade é que a xente responde moi ben, xa desde o principio as persoas estaban bastante ilusionadas con esta idea, pero, bueno, sí que é verdade que o resultado final foi espectacular, veu un mogollón de xente e, ademais, todas as opinións que estou recibindo é que o pasaron moi ben, e iso está super ben, é o que eu quería, que, como digo, non é algo que eu faga por min, nin por nada, fíxeno, porque a min personalmente gústame o entroido na rúa, o entroido de estar pasando ben, tomando algo, escoitando un pouco de música e facendo bromas. Este día, que foi este sábado, día 22, houbo fariña tamén, algunhas persoas trouxeron fariña nos bolsillos do capuchón, pudemos tirar un pouco de fariña e mancharlle un pouco a cara a xente. A verdade é que estuvo moi ben. A xente pasounos super ben, os comentarios que recibín foi que, jolín, que ao final era, unha festa pequena, porque non era unha macrofesta, na que estaba xente que tiña ganas de poñer o capuchón e de ese tipo de iniciativas, que son iniciativas pequenas, pero que teñen un obxectivo que é xuntar as persoas arredor dun traxe, dunha máscara, porque tamén saliron mascaritas, que hai moita xente máis maior que a min que bota de menos, que cada vez se vexa menos, tal. Entón, bueno, a verdade é que estuvo moi chulo, e estou moi agradecida con todas as persoas que me axudaron a levar a cabo esta iniciativa.